Cada ano, dende hai xa 4 por estas datas, Alejandra Garrido ponse mansa a masa. Nos unimos no mes de outubro, do 1 ao 19, facemos galletas decoradas, cada unha fai o seu modelo ou que lle sexa máis fácil, depende do tempo que teña, e vendémolas, e o 100% da recaudación o donamos á Asociación contra o Cáncer. No 2015, dende Ferrol, comezouse a tecer unha rede solidaria por toda España. Alejandra sumouse 2 anos despois a este proxecto. Me colleu nunha época na que tocou unha familia, o sea, todos, familia, amigos, sempre temos alguén que nos toca. E bueno, pois sempre, xa un ano antes me había dito: queres participar? Eu non teño tempo. Ese ano igual me colleu máis susceptible, penso, e me dicín a participar. Dende entón, no mes de outubro, o seu forno non ten respiro, non se dedica profesionalmente á repostería, pero estas 3 semanas entrégase a este reto solidario e coida cada detalle. Son 3 semanas que non paramos, o sea, que eu non teño tempo para nada. Teño sorte que os meus fillos xa non son tan pequeniños, entón, pois dame un pouco máis de marxe. E aproveito sobre todo os fines de semana, esas 3 semanas, o fin de semana, estás fornando galletas todo o fin de semana. Este ano son 23 as persoas que participan, doan tempo, traballo e cartos, xa que non cobran as materias primas coas que elaboran as galletas. E todo o recadado é para a investigación do cancro de mama. Só o ano pasado conseguiron máis de 20.700 euros, máis de 11.000 galletas vendidas. Moito traballo, pero a verdade é que é moi gratificante, pensando que eso máis nos pode tocar a calquera. Pensamos que canto máis investiguen, pois antes acabaremos con iso. As galletas seguirán á venda até o 19 de outubro. Toda a información sobre a iniciativa e para facer encargos poden consultarse no Facebook Galletas contra el Cáncer de Mama. Ademais, Alejandra teceu en Pontevedra unha rede de establecementos que colaboran na venda. Son Cafetería Citania, a Xoguetería A Balea das Cores, Ricard Moda, Xollería Auri, Ponte a Punto Autoescola, Partifiesta e Téquere Ludoteca. Todas buscamos dentro da nosa contorna, pois, tiras de tendas de amigos, coñecidos, onde tes máis confianza. Porque está claro que a ninguén lle amarga un doce, e moito menos se son solidarios.